Esta mañá os que participaron dunha comida de confraternidade foron os maiores da Pobra do Caramiñal que, acompañados polo alcalde Xosé Lois Piñeiro, membros da corporación, o patrón maior da Pobra e representantes da Asociación de Empresarios, desfrutaron dun agradable xantar. Tamén asistiron representantes dos concellos limítrofes. 850 persoas participaron no xantar do maior da Pobra do Caramiñal realizado hoxe no Polideportivo Municipal de Venecia. A cita na que se homenaxea aos maiores foi organizada polo Concello de A Pobra, que reservou unha partida no orzamento para realizar esta celebración. Hoxe os maiores desfrutaron arreo dun día de xúbilo e diversión no que cada comensal aboou 15 euros. No acto os maiores estiveron acompañados polo alcalde da Pobra do Caramiñal, Xosé Lois Piñeiro, e membros da corporación local. Ademais, tamén asistiu o patrón maior da Pobra e representantes da Asociación de Empresarios que desfrutaron dun agradable xantar. Tamén asistiron a esta cita representantes dos concellos limítrofes.